no ano 2011, Unións Agrarias presentou unha demanda, unha denuncia, no Tribunal de Defensa da Competencia en base a dous motivos. Un deles era que había un pacto entre industrias para non poder deixar cambiar, é dicir, cando ti querías cambiar de empresa, tiña que autorizarte a que estabas e para que ibas, porque senón non podías cambiar, o cual estaban restringindo a competencia. E o outro tema que era que en todas as cadenas de distribución se estaba utilizando a leite como produto reclamo ao mesmo precio daquelas era 0,50 céntimos. En base a eso, e a un informe do Tribunal de Defensa da Competencia de Castilla e León, que se presentou tamén nese mesmo ano, no 2011, o Tribunal de Defensa da Competencia iniciou unha investigación frente a todas as industrias, entrándoles na sede, colléndolles documentación, correos electrónicos, etc. E no 2015 termina unha resolución onde declara que a industria fixo prácticas ilegales, que se puxo de acordo para impoñer uns precios á baixa e a sanciona con 86 millóns de euros. Sanción que terían que a industria pagar ao Estado por ese conflito. A industria reclama na Audiencia Nacional, vai a un contencioso administrativo, e a Audiencia Nacional anula o procedimento en base a un problema de fondo. É dicir, a Audiencia Nacional dice: non entramos, non é que sea mentira a sanción por poñerse ustedes de acordo, pero ustedes cometeron, o Tribunal de Defensa da Competencia cometeu un error que é que non lle dou traslado a unha das partes afectada, que neste caso é Nestlé, e, polo tanto, hai que iniciar o procedimento de novo. Non porque non sea verdade o que ustedes acusan, senón porque cometeron un error de forma e un dos condenados non lle trasladaron a notificación. Ao Tribunal de Defensa da Competencia inicia de novo o procedimento en base a esa resolución da Audiencia Nacional e o 7 de xulio do 2019, esta fecha importante, quedádamos con ela, o 7 de xulio de 2019 establece de novo a mesma sentencia. En vez de 86 millóns, establece 80 de multa, pero establece que unha serie de industrias cometeron un ilícito de pacto de precios entre o ano 2000 e 2015. Establece que as industrias que cometeron este pacto de precios son Puleva, Lactalis, Central Leiteira Asturiana, Larsa, Danone, Nestlé, Pascual, a Asociación de Industrias Lácteas de Galicia e a Asociación de Industrias Lácteas de Cataluña. Por lo tanto, establece que estas industrias fixeron un pacto de precios entre o 2000 e o 2015 e dá por probado de que existe. As industrias non aceptan esta sentencia e presentan un recurso, un contencioso administrativo na Audiencia Nacional contra esa resolución de competencia. Neste momento, todas as industrias condenadas xa teñen presentado o recurso na audiencia e dado que nós somos os denunciantes do 2011, a Audiencia Nacional nos cita como parte ao Tribunal de Defensa da Competencia e a nós frente á industria para decir si mantemos a acusación. Digo que isto ten importancia porque ao ser parte na Audiencia Nacional permítenos a nós solos, como organización ou como despacho de abogados, ter a información detallada de que alega a industria para decir que non cometeu delito. Iso permite, unha vez establecida a resolución do Tribunal de Defensa da Competencia, que non é un órgano jurisdiccional, e ás pensas de que o poda confirmar a Audiencia Nacional, a posibilidade de que todo gandeiro que entregara leite entre o ano 2000 e 2015 este en activo ou non, siga a explotación producindo leite ainda con outro titular ou non, se haya xubilado ou non, permite que no plazo dun ano, desde o 7 de julio do 2019, no plazo dun ano, poder reclamar daños e perxuicios contra a industria que lle entregara leite ou contra as industrias
as que lles entregara leite, porque pode que lle entregara nese período a máis dunha industria, por o pacto de precios. Que cantidad é a que hai que reclamar? Primeiro, hai que ter en conta o leite entregado nesas fechas. É certo que hai gandeiros que non van a ter as facturas guardadas desde aquelas, pero dado que estábamos, que é un período de cuotas, hai a posibilidade, a semana pasada Román e eu estivemos co presidente do FEGA en Madrid para comprobar a posibilidade de que, como todo administrado, temos direito a conocer que información ten de cada un de nós a administración, polo tanto, eso nos faculta que calquer gandeiro que quixera denunciar unha industria e non tuvera facturas, poder solicitar oficialmente ao Ministerio que lle diga canto leite vendeu neses meses e a que precio, toda vez que a industria, o primeiro comprador, estaba obligado mensualmente a entregar no Ministerio a relación individualizada de cada un por o problema da tasa, da supertasa no tema do leite. O segundo dos elementos importantes é cando hai que presentar a reclamación. En todo caso, a demanda xudicial sería convinte presentala unha vez que estuvera xa a sentencia da Audiencia Nacional, a que confirma a multa de competencia. Por qué? Porque se a Audiencia Nacional confirma a sanción, o gandeiro que denuncia a industria non tería que demostrar a práctica de concertación de precios, porque xa vendría demostrado por parte da sentencia da audiencia. E se tería que centrar solo en demostrar canto é o daño causado por este pacto. Temos unha cantidad sobre a que podemos reclamar? Temos un mínimo, pero non un máximo. Cal é o mínimo? Nos entendemos que o mínimo é en torno a 3 céntimos, ou que é o mismo, en torno ao 10% do precio pagado. Por qué? Porque todas as sentencias que houve do Tribunal de Defensa da Competencia noutros sectores, como no dos camións, como o de práctica de porcino, como o de práctica de comercialización de flores, todas as sentencias establecen que cando hai pacto de precios entre operadores, o mínimo do daño causado é sempre superior ao 10%. Por lo tanto, a discusión donde traeríamos é canto é o daño causado a cada explotación durante esos 15 períodos pola totalidade do leite entregado, sabendo que as sentencias anteriores ningunha delas estuvo por debaixo do 10%, por lo tanto, en todo caso, sería o que podéramos demostrar con un proceso de periciales. Que ten que facer o gandeiro que este interesado en facelo? Pois ten que, cando menos, ou ben presentar a demanda no xulgado antes do día 7 de xulio do ano que ven, cousa que ten o riesgo de facelo antes de conocer a sentencia da Audiencia Nacional e, polo tanto, no caso suposto de que a Audiencia Nacional anulara a sanción, tería o riesgo de que o puderan condenar en costas porque non tera demostrado que hai o pacto, ou ten a outra posibilidade que é, antes desa fecha, mandar un escrito á industria comunicándolle que ten intención de reclamar, co cual interrumpiría a prescripción dun ano. É dicir, os gandeiros teñen desde o 7 de julio do 2019 un ano para interrumpir a prescripción, porque a partir desa fecha, inda que decidira reclamar porque outros veciños ganaran a sentencia, xa sería fora de prazo e, polo tanto, xa non terían posibilidade. Que pensamos a raíz de toda esta historia? Sabedes que hai cantidad de bufetes de abogados ofertando servicios aos gandeiros ao que se chama as resultas, é dicir, ofertándolles que levarlle o proceso a cambio dun porcentaxe do que se consiga no xuízo. Nuns casos obrigando os gandeiros a facer desde o primeiro ano un seguro para cubrir posibles condena en costas, e noutros, a través dun fondo de inversión, facendo un paquete conxunto. Nos o que vamos a plantear, non nos planteamos isto como un tema de negocio, senón como un tema de servicios afiliados no seguinte sentido. Nos faríamos que aquelas persoas interesadas
afiliados ou non afiliados, con condicións distintas aos afiliados, o que planteamos é o seguinte: firmar un contrato donde a organización asume o 100% dos gastos de abogados, de procuradores e de peritos, e as posibles condenas en costas asume o sindicato, a cambio de que en caso de ganar cobraríamos, unha vez que o gandeiro cobrara por parte da industria a posible indemnización, o 10% da cantidad conseguida, excepto os non afiliados, os que se lle cobraría o doble, o 20%. Que asume o sindicato? Pois asumen todo o procedimento. Que tedes que facer? Pois entregar nas oficinas do sindicato os datos de que empresa, que cantidad de leite, quen era o titular que reclama, porque a reclamación é individual, salvo no caso de cooperativas primeiros compradores, donde a reclamación podría ser conxunta por parte da cooperativa, se así o decide na asamblea a cooperativa primeiro comprador, que no caso do que estamos falando aquí creo que é o caso, non, Román? Sí. Que problemas a maiores temos nese contrato? Que unha vez tomada a decisión de reclamar con estas condicións de que non teríades que anticipar nada, solo a primeira cantidad, o primeiro movimento de cartos que habría que facer é no momento que salira a sentencia definitiva declarando a indemnización pola cantidad que supoñera. Todos os gastos os asumiríamos, incluindo a posible condena en costas. Que poñemos como condición que sí teríades que pagar. Si no momento que vos tomades a decisión de reclamar a través da organización, porque estamos facendo de todo Galicia, pois vamos a xuntar probablemente máis de 2000 reclamacións. Unha vez feito, iniciado o proceso e tomada a decisión de reclamar, se ao longo do proceso, porque a industria foi falar con vos e vos dixo que se retira a demanda che vou pagar un céntimo máis ou non sei que, se decides sacar a demanda, si vamos a repercutirvos os gastos causados polos informes periciales feitos, polos gastos da boda e tal. Que pretendemos con isto? Blindar de que a industria non utilice o gandeiro individual para desmontar a reclamación. Por lo tanto, é importante que aquela persona que toma a decisión de reclamar ou pense, sobre todo, onde está pasando isto? Fundamentalmente naqueles gandeiros que lle siguen entregando á mesma industria que van a denunciar. Donde non lle entregan a mesma, o problema é menor, pero donde lle entregan, pois están os inspectores de compras presionando, dicíndolle que lle van a descontar do precio, etcétera, etcétera.